Mais podemos preguntarnos, eu como cidadán, que quero ver máis alá do talento, quero ver innovación, quero ver progreso dentro dunha determinada liña, quero ver variedade, quero ver que a cultura de base ou a cultura que se realiza nos barrios pode dialogar perfectamente con outras esferas da cultura que ás veces se amosan como elitistas. De quen debe asumir iso? Onde está a coordinación das institucións? Eu creo que durante todos estes anos, dende que se estableceu o modelo das autonomías e a transferencia da cultura, parece que as administracións públicas foron ocupándose cada quen de sortear proxectos en común de cara á sociedade e levar a cabo aquelas actividades que por inercia, como por exemplo acontece agora mesmo nas institucións da Xunta de Galicia, ou por individualismo que se ve moitas veces na contraprogramación de moitas institucións culturais non coordinadas, pois moitas veces vemos que unha deputación leva a cabo unha programación, un concello leva outro, a Xunta de Galicia leva outra, e non hai un diálogo, non hai un sentido en común, non hai un sentido de participación, de responsabilidade e ao mesmo tempo de asunción dunha modestia como institución ao servizo dun ben común. Iso se cadra é porque entre todas e todos, e eu tamén fago autocrítica, porque temos un papel todas e todos, non soamente, como dicía ao comezo, as persoas que se encargan da programación ou as que teñen o exercicio do poder, sino todas e todos, temos o papel de, non sei se por deformación profesional ou por vocación pedagóxica, eu sempre intento explicar, dar argumentarios sólidos para legitimar o noso oficio.